O vindeiro 12 de agosto será unha xornada histórica. Agárdase que milleiros de persoas escollan o ceo das Rías Baixas para observar a eclipse. En Galicia vai ser posible, vai dende aí un siglo que non hai outro, e posiblemente pasará outro, se xa os que estamos aquí, a mellor non temos outra ocasión. E despois coincide con unha época estival, agosto, que xa de por sí vai haber moita xente. A Fundación CEO está a asesorar a Deputación de Pontevedra no seu obxectivo de converter a provincia nun referente no astroturismo, coa proposta baixo o ceo das Rías Baixas. Este ano a oportunidade é inmellorable. Moita xente no mundo, cando programan as súas vacacións e tal, o que se chaman os cazadores de eclipses, precisamente eles organizan iso en función dos eclipses. Entón é posible que moita xente diga, agosto, Galicia, eclipse, noite, encima o día 12, coincide que o eclipse é a noite do 12 e a noite das Perseiras, co cual, vamos, se estivera despexado sería un día deses que só pasa unha vez na vida, non? Tanto é así que dende a Fundación sinalan a planificación como unha clave para poder gozar plenamente deste eclipse. Protexer os nosos ollos é fundamental para facelo con seguridade. Sempre utilizar elementos homologados. Ante a dúbida, non o uses, porque os danos son irreparables, os ollos son moi delicados. Pero hai gafas que vemos velas agora, hai filtros homologados para poñer prismáticos ou telescopios solares. Solo así. E solo, no caso da xente que vaya ao ver o eclipse na zona da totalidade, solo no momento de totalidade, aí é o único instante no que sí podes velo sin gafas, porque non hai luz. Tamén é importante decidir o lugar dende o que observaremos este fenómeno. Comezará ás 7:30 da tarde, pero o recomendable é facer os traslados con tempo. Ainda que o eclipse empeza para 7:30 da tarde, pero que non esperes, vai xa porque posiblemente hai xa caravanas nos mellores sitios para poder observarlo, entón, antelación e planificación importante. Tamén, estar atento ás previsións meteorolóxicas, e a hora de decidir o sitio, esperar a ver onde se vai ver mellor, en tal zona, xa 2-3 días antes, que son xa máis fiables. Nas Rías Baixas a eclipse non acadará ao 100%, aínda que quedará moi preto, pero os expertos recoñecen que os encantos da zona e, sobre todo, o seu clima son garantía de éxito. Como hai que ter en conta o tema meteorolóxico, a mellor teña máis probabilidades de velo no sur ou en certas zonas. Supoño que iso vai a dar lugar a milleiros de fotos en sitios que teñan ubicacións especialmente atractivas, non?